Recuperar o servizo de pediatría para os seus centros de saúde. Este é o obxectivo dos gobernos de Ribadumia e a Illa. Esta mañá compareceron de xeito conxunto para reclamar unha solución urxente e definitiva. Creemos que é unha malísima xestión, nos leva a pensar que incluso pode ser intencionada. Non somos concellos con unha población especialmente envellecida, sino que temos poboación xoven suficiente como para ter servicio cada concello, o seu propio servicio pediátrico, os 5 días laborables da semana e despois os propios servicios de urxencias. A baixa médica do pediatra que compartían ambos concellos deixou os centros de saúde sen este servizo de xeito continuo. O Sergas cubriu agora intermitentemente e sen planificar, facendo que a atención sexa deficitaria. Pois me teño que poñer unha vacuna, e teño que poñer sí ou sí. Eu fui a pedir cita aí e dai xa me mandaron a Cambados. Pero claro, da última vez xa me dixeron que en Cambados tamén faltaba unha pediatra e que, bueno, que tiñan unha vez a semana para os de Ribadumia que non daban feito. Non sei, agora non sei. Ahora deronme vez para o 29, pero non sei se me atenderán ou non. No se sabe qué pasará para la semana que viene, no se sabe si los niños tendrán pediatra. Tenían el lunes, pero resulta que el lunes se ha anulado y ahora tuvo que ser el viernes. Se tuvo que avisar a las madres corriendo de que vinieran de un momento a otro porque solo había pediatra pues hoy, el lunes no había. E andamos así. Ante esta situación, os dous concellos emprenderán accións conxuntas. A primeira, a solicitude dunha reunión co conselleiro de Sanidade. Tamén levarán mocións aos seus respectivos plenos para buscar o apoio das corporacións ao completo nas súas reclamacións. Solicitar unha reunión co conselleiro de Sanidade, para poñerlle de manifesto pois un pouco todas estas cuestións que están encima da mesa, non? E a parte o que pretendemos, o que queremos precisamente é reunir unha serie de firmas de todos os pais, de todos os nenos. Sobre a posibilidade de centralizar o servizo de pediatría en Cambados, os dous rexedores aseguraron que dende o Sergas nunca recibiron ningunha noticia oficial desta opción. Por iso reclaman que se poña fin a esta situación para garantir a mellor atención aos nenos das vilas.